Bo día a todos e a todas. En primeiro lugar, agradecervos a vosa presencia nesta roda de prensa que imos levar a cabo as organizacións actuando no ámbito do ensino na Galiza, e tamén, bueno, de pedirvos disculpas por o escenario pouco habitual, pouco adecuado se cada para desempeñar o vosso traballo, pero que queríamos simbolizar de alguna maneira é que aquí atrás, pois, é onde se concentra todo o que foi a política educativa destes últimos anos e todo o que supón de recortes permanentes no ensino público, fundamentalmente neste inicio do curso. Desde a CIGA Ensino temos que dicer que asistimos a un inicio do curso no cal se acumula toda unha política educativa destes 3 anos que supón un recorte permanente no ensino público e, sin embargo, unha aposta decidida pola ensinanza privada concertada. Temos que dicir que se inicia este curso con perto de 1000 profesores menos. Iniciase este curso coa supresión de 199 unidades en infantil e primaria. Iniciase este curso con 113 agrupamentos de alumnado de diferentes edades. Iniciase este curso coa carencia e necesidade de profesorado de PT, audición a lenguaxe e orientadores. Iniciase este curso con insuficiencia de prazas en comedores escolares, con insuficiencia de prazas na educación infantil de 0 a 3 anos, con insuficiencia de prazas na formación profesional. Iniciase este curso con máis alumnos por aula, superando os máximos establecidos, a pesar de que o conselleiro de Educación e o señor presidente da Xunta pois nos enganaran dicindo que non iban a superar as cifras que hai de alumnos máximos por aula, cando neste momento hai aulas con 26 alumnos de educación infantil e primaria e hai aulas de máis de 30 alumnos en secundaria, sin considerar ni siquiera os repetidores e sin considerar tamén o alumnado con necesidades educativas especiais. Iníciase tamén un curso coa liquidación, coa demolición dun programa fundamental e esencial como era Preescolar na Casa, que botou á rúa a 32 traballadores e que deixa a 4000 familias unha atención educativa fundamental no ámbito rural. Iníciase este principio do curso con unha demolición do que son os servicios no ámbito rural, e dai que todos estes recortes que se dan a cabo no ensino golpean con máis contundencia no ámbito do mundo rural. Iníciase este curso, sin lugar a dúbidas, coa destrucción de emprego, como decía antes, con interinos que levaban traballado 15 e 20 anos que non teñen posto de traballo, con 600 profesores menos de secundaria que había o curso anterior. Evidentemente estamos ante un curso no cal o Partido Popular pois non deixa de ser unha máquina de fabricar desempregados e desempregadas públicos. E iniciase este principio do curso con unha serie de anomalías e de irregularidades tamén nos nomeamentos, e nesto podemos constatalo neste momento con numeroso profesorado que está aí para facer a súa reclamación. Pero iniciase tamén este principio de curso con unha merma da calidade do ensino, na medida que vai haber profesorado que teña que impartir materias afins de maneira escandalosa. Eu, se me permitides, só citarvos algunha como nome de exemplo, non? Por exemplo, o profesor de Física e Química ten que impartir matemáticas, xeoloxía, bioloxía e dibuixo técnico. Un profesor de filosofía ten que impartir xeografía e historia, lingua española, atención educativa e tecnoloxía. Ou un profesor de matemáticas ten que impartir física e química, xeoloxía, bioloxía, tecnoloxía e educación física. Con estes perfiles ou semellantes perfiles temos neste momento perto de 800 profesores na Galiza. E iniciase este principio do curso conculcando o dereito á educación á parte do alumnado, na medida que se vai a ver sin profesor ou sin profesora cando este estea de baixa, non? En conclusión, e para rematar, para darlle a palabra xa aos compañeiros, estamos ante un inicio de curso que ten realmente como objetivo poñer en tela de xuicio o servicio educativo básico, fundamental e universal como a educación, e que, sin embargo, aposta polo ensino privado concertado coa creación de 16 unidades novas e invertindo máis de 250 millóns cada ano neste ensino privado concertado, que non ten inconveniente en segregar alumnado por razón de xénero, a pesar das sentencias que houbo este curso en contra deste tipo de escolarización. Nada máis, moitas grazas.